Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Polas quintas xornadas de autopromoción vitivinícola de Meis, Meus Viños, pasaron ao longo desta fin de semana centos e centos de persoas. Ademais dunha ampla variedade de viños, a cita incluiu outro tipo de reclamos, dende os gastronómicos con varios show cookings aos musicais. Unha programación completa que volveu converter a Praza do Mosteiro en parada obrigada. Unha festa que naceu non para competir con outras, senón para ser precisamente iso, punto de encontro dos amantes do viño. Esta festa se fixo, sempre o digo, como unha festa totalmente distinta a todas as demais dos viños. Non é unha festa para competir, é unha festa para compartir. É unha festa que se fai, e o efeito de que sempre está mal tempo, efectivamente, 5 anos de Meus Viños, 5 anos chovendo, e algún contemporal. Pero a fixemos en este mes porque creíamos que era un mes despois da vendima, un mes cando xa estamos tranquilos, cando as adegas xa están relaxadas, cando os viticultores xa recolleron a súa colleita e xa poden disfrutar desa festa. E por iso queremos que a xente veña aquí a falar, a compartir, veciñanza, amizade. Isto é o esencial desta festa. Aquí non se compite, aquí simplemente se degustan os viños, os mellores viños, por certo, e se fai amizade. E iso é do que se trata. Así que, como decían, por todos os que me antecederon, viva Meus Viños, viva Meis, que iso é moi importante, viva Meis, e damos xa por inaugurado esta festa desta edición, esta quinta edición de Meus Viños 2024. Así que, viva Meis! A inauguración do evento adiantouse este ano unhas horas, pasando do sábado ao venres. Meus Viños gañou así unha terceira xornada que incluiu desta volta un pregón a cargo do xornalista e tamén adegueiro Roque Durán. Por iso, desde aquí, lanzo unha mensaxe, un chamamento de presente e de futuro. Defender e potenciar o noso modelo de viticultura social do Salnés, sostible, humano, de calidade e cunha vendimia feita á man. Por iso, desde o Salnés queremos desenvolver o noso modelo de adega familiar para elaborar e ofrecer viños de calidade, seguindo a tradición dos grandes viños europeos, fiéis á terra e baseados nun modelo de empresa sostible. Así, as 13 adegas presentes en Meus Viños, xunto ao resto das adegas do Val e os 4.000 viticultores, fixemos que o Salnés sexa hoxe a principal comarca vinícola de Galicia. Este é o noso xeito de facer país. O ronxel da vida continúa, e avante, porque o importante é vivir e dar vida. Hai tempo para todo, e agora toca degustar os viños e gozar da compañía e da música. Permitirme simbólicamente erguer unha copa e desexarvos a todos o máis importante, saúde. E a todos, por favor, os pido decir conmigo, viva a festa dos Meus Viños, viva o Albariño e viva o Salnés e viva Galicia. Este ano participaron nesta cita 12 adegas, prácticamente todas as que están vinculadas con Meis. No inicio das xornadas tamén estivo presente a denominación de orixe Rías Baixas. O seu presidente salientou a potencialidade vitivinícola do municipio. Eu vou dicir que para a denominación de orixe en Rías Baixas, como presidente, o Ayuntamento de Meis é un ayuntamento moi importante, que está crecendo, pois un dos ayuntamientos da denominación de orixe que máis crece. Non hai máis que 290 hectáreas de terreno neste ayuntamento
hai 248 viticultores e hai 7 adegas que, como decía Roque, están levando o viño alá a outras partes das nosas fronteras. Ali, alcaldesa, usted compartirá comigo que eu, como presidente da denominación de orixen, me sinta moi orgulloso, pero usted ver esa etiqueta embotellado un viño no Ayuntamiento de Meis fora das nosas fronteiras, tamén seguro que quedará moi contenta. E arropando o Concello nesta quinta edición todas as administracións, Deputación de Pontevedra, Xunta de Galicia e Goberno Central. Felicitar o Concello de Meis por esta quinta edición dos meus viños. A verdade é que é unha xa cita consolidada no Val do Salnés, sobre todo con un tema tan importante e un dos produtos estrella do Salnés que é o meu albariño. Non? Estamos moi orgullosos do traballo que estades a facer. Temos que felicitar a todas as bodegas de todas as denominacións de orixen, pero especialmente a Rías Baixas. Rías Baixas está facendo un traballo extraordinario. Creo que este é un éxito colectivo de todos, alcaldesa, do ámbito político, do ámbito social, do propio ámbito económico, pero solamente con cooperación e coordinación é posible avanzar. O éxito destas xornadas quedou tamén demostrado no concurso Cata Amateur, que encheu todas as prazas dispoñibles. Tamén moita afluencia de público nas distintas actuacións musicais que completaron a programación deste ano. No Mosteiro puidemos gozar dun tributo a Hombres G, dos Druidas, de Pablo Balseiro Trío ou destes que estamos a ver, Dani Barreiro and Friends. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Ano tras ano, o Castes de Vilagarcía segue expandíndose. A sétima edición desta Feira Independente do Viño vaise celebrar do 22 ao 24 de novembro. Este ano coa implicación de máis dun 100 de adegas. Ano a ano pois foise subindo de número de bodegas adegas sumadas ao evento. Este ano chegaremos ás 100 e pouco, donde intentaremos dar relevancia de alguma maneira ás mellores bodegas que o mellor aquí en Galicia, tristemente, ao mellor non as coñecemos, pero fora dan moi boa imaxen de Galicia. Son os 94, 95 puntos Parker, que ao mellor aquí non nos chegamos a valorar e non valorar, si ao mellor non chegamos a coñecelos. A feira é o gran paraugas arredor do que se artella o resto da programación, un conxunto de propostas que busca divulgar a cultura do viño e poñer en valor o sector. Este ano haberá varios cursos de iniciación dirixida por sumilleres galegos. Destaca tamén o campeonato de degustación de viño, situado xa como o terceiro máis importante de España por número de participantes e de premios. Foi o primer campeonato de España de cata por equipos, que era clasificatorio para o Mundial. De alguma maneira desvinculámonos e fixémoslo independiente porque colleu relevancia propia. Xa incurren sumilleres de todo Galicia, lóxicamente, das mellores restaurantes e profesionais de escritores ao fin e ao cabo, e donde tamén chegan xente de toda a península, máis de Portugal neste caso. Pero a gran novidade deste ano é a creación dun subevento, Castes de Musical, con propostas como o de Pedro, Belaco, Catuxa Salón ou de Agapornis. Puxese toda a carne no asador. Penso que se fixe un plantel, de alguma maneira, para intentar facer un aperturismo á cultura do viño, a xente máis nova, xente que ao mellor non estaría tan inmiscuída no mundo do viño. Neste caso é puramente un festival de viño e música. Solamente vai haber viño e música, pode haber algo de cotelería con viño, lógicamente servicio, me refiro de augas e demais, pero a idea é focalizalo e centralo na cultura do viño. Na presentación de edición deste ano participaron todas as administracións colaboradoras. Dende o Concello de Vilagarcía salientan a expansión que está a vivir Castes. A evolución se nota tamén nunha cousa. Desde cando empezamos, pois se centraba maioritariamente na Praza de Abastos, se fixo aquí algunha entrega de premios neste salón de plenos, e agora, para que veamos a evolución deste Castes, é nada máis e nada menos que para esta edición do Castes van a ser necesarias 4 instalacións municipais
6 ou 7 departamentos municipais tamén botando unha man e, por suposto, o impulso e o apoio das administracións e de seguro que tamén algún patrocinador. Tamén colaboran a Xunta a través de Turismo de Galicia e a Deputación de Pontevedra. Ambas administracións coinciden en que esta cita é unha boa ferramenta desestacionalizadora para a comarca, así como para a promoción do sector. Trátase unha feira que dinamiza a actividade económica non só en Vilagarcía, senón tamén na comarca, desestacionaliza o turismo, algo sumamente importante, e logo que é unha feira que tende pontes entre os produtores, os consumidores e os clientes particulares, promociona o noso produto e ao mesmo tempo tamén nos permite coñecer o que hai fora e logo, pois, algo moi importante que nos consolida como a provincia do viño. Castes como acontecemento nos axuda a promocionar todo este mundo do enoturismo e, sobre todo, nun nivel moi alto, porque hai que ter en conta que esta feira ten un carácter internacional, con máis de 100 participantes alrededor dela, e aquí vai a estar representados os países produtores máis importantes de viño do mundo, que son España, Italia, Francia e Portugal. A programación completa do Castes 2024 poderase consultar en breve a través da súa páxina web. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. A Deputación de Pontevedra pechou os workshops de turismo celebrados en Málaga e Madrid o 16 e 17 de outubro respectivamente cun exitoso balance, preto de 1.700 reunións para dar a coñecer as 100% experiencias Rías Baixas. En total participaron na cita convocada pola Deputación para dar a coñecer a oferta turística da provincia de Pontevedra máis de 150 operadores de Málaga e de Madrid. Pola súa banda foron 29 as empresas da provincia que se desprazaron a ambas cidades para dar a coñecer a súa actividade, pechando 740 reunións en Málaga e 950 en Madrid. En Málaga, as empresas da provincia de Pontevedra detectaron unha grande receptividade por parte das 63 entidades malagueñas asistentes ao workshop, moi interesadas nos atractivos turísticos do destino, nos valores que converten as Rías Baixas nun espazo singular fronte a outros lugares, así como na oferta hoteleira da provincia. Pola súa banda, Madrid detectou un maior coñecemento do destino Rías Baixas entre as preto de 90 empresas participantes, con intereses máis concretos na oferta turística da provincia. En liñas xerais, tanto en Málaga como en Madrid observouse interese en integrar a oferta no turística nos paquetes que as empresas e entidades de ambas as dúas cidades venden sobre o destino Rías Baixas. Tamén se detectou, entre outras cuestións, unha grande demanda das diferentes vías que atravesan a provincia de Pontevedra cara a Santiago e sobre a oferta dos castelos, concretamente de Sobroso e Soutomaior, tanto para viaxes culturais como para acoller congresos ou eventos. Participaron no workshop de turismo Rías Baixas en Málaga e Madrid 29 empresas da provincia integradas, ademais de polo Museo de Pontevedra e os castelos de Sobroso e Soutomaior, por aloxamentos entidades relacionadas coa enoloxía e gastronomía, institucións culturais, empresas de turismo náutico, axencias de viaxes ou, entre outras, experiencias turísticas. Todas elas remarcaron a importancia de iniciativas como esta promovida pola Deputación para fomentar o networking, afianzar lazos de traballo e marcar liñas conxuntas para a promoción do destino Rías Baixas. Nova actividade de Mar de Frades para recibir o outono. A adega propón ao visitante mergullarse nesta estación da man dunha actividade de micoloxía. Será o sábado 2 de novembro nas súas instalacións do Concello de Meis. A cita comezará ás 11:30 da mañá e prolongarase ata o mediodía, en concreto ata as 2:30. A programación comezará cunha masterclass sobre cogomelos da man da Asociación Micolóxica Cantarela de Vilagarcía, na que os asistentes poderán coñecer diferentes especies de setas
comestibles ou non, achegadas polo colectivo. Despois realizarán unha saída guiada polo viñedo Finca Baliñas e o Monte Próximo na procura de diferentes exemplares. Posteriormente, xa de volta na adega, poderán degustar 3 elaboracións de outono con cata comentada de 3 albariños Mar de Frades doutras tantas fincas seleccionadas. Os interesados en participar xa poden reservar a súa praza na web da adega. Terán que levar calzado e roupa axeitados para sair polo monte. Non así a cesta e a ferramenta precisas para extraer correctamente os cogomelos que correrán a cargo da Asociación Cantarela. A actividade ten un custo de 38 euros e está limitada a 15 prazas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí.